Benvidas a todas e todos ao espazo de Radio Escolar en Únticos Poetas Insomnes. Somos Tegra Romeo Veiga e Xana García García e atopámonos hoxe aquí con Branca Villares. Primeiro que todo, moitas grazas por permitirnos entrevistarte. Poderías dicir a que te dedicas? Pois eu son profe de música tradicional, son cantadora, son pandereteira e adícome a facer divulgación da tradición oral das mulleres en distintos formatos. Fago aulas regulares, pero tamén fago moitos obradoiros, participo en encontros e coloquios e de vez en cuando algo de escena tamén fago, pero sobre todo divulgar. Perdón. Quen che introduciu a este mundo da tradición oral? Pois mira, en realidade eu son filla de gaiteiro e na miña casa sempre se cantou. Entón, en realidade, supoño que a introdución pois veu no seo da familia, o aprendín de maneira natural e despois solamente fun moi pouquiño tempo a unhas aulas de música tradicional con Xavier Iglesias, por certo, o bailador, e ali enseñaron a poñer nome ás cousas que eu xa sabía. Pero en realidade, pois eso, eu xa sempre cantara e bailara de xeito natural na miña casa e foi a maneira que tuven tamén de seguir aprendendo. Fun un período pequeno a aulas, pero en realidade o que fixen sempre foi xuntarme con xente que tocaba e cantaba e bailaba para aprender do que eles facían, non en aulas regulares e un ensino reglado, por decirlo de alguma maneira. Que che fixo cambiar o teu traballo de técnica química pola música de tradición oral? Que boa pregunta. A economía global, supoño. En realidade, eu, desde que empecé a introducirme no mundillo da música, sempre combinei o que estaba facendo con aulas. Empecé a dar aulas, pois, cando tiña vosa idade, con 15, 16, empecé a dar as miñas primeiras aulas. Non porque soubera moito, sino porque non había que nas dera. Entón, sempre estudei, din aulas, ou sempre estudei e tuve grupos cos que iba a tocar. Entón, en realidade, foi un proceso natural. Eu fixen os estudios, traballei moitos anos en educación ambiental, pero en realidade nunca deixei a música, sempre tuve grupos cos que tocaba e sempre tuve en algún aula. Que pasa? Que chegou un momento da miña vida, cando tuve os meus fillos sobre todo, que cada vez me era máis complicado combinar o traballo de viaxar e eso para facer as actividades de educación ambiental con ter pequenos e, sin embargo, as aulas de música tradicional pois iban medrando e foi como moi orgánico, nunca decidín vou parar isto e facer isto, sino que foi a vida que o foi marcando. Espero poder volver, por certo, ao mundo do medio ambiente porque tamén me gusta moito. E tes algún referente dentro deste mundo de tradición oral? Bueno, obviamente os meus referentes son todas as mulleres que nos precederon. Cada unha por unha cousa diferente, o sea, incluso por actitudes positivas ou negativas, nas que algunha vez me vexo reflexada, son referente. Pero no mundo da divulgación, que é o que máis traballo, pois mira, por exemplo, me interesa un montón o traballo de Bea Busto Miramontes, que é antropóloga e etnomusicóloga, e divulga moi ben, porque divulga con unha perspectiva de xénero moi interesante, con unha perspectiva marxista tamén moi interesante, que me parece necesario aplicar a este tipo de estudios. Entón, obviamente, Dorothée Schubart é super referente, pero nunca poderemos ser Dorothée, porque claro, nós somos de aquí, e ela a ventaxa é que viña de fora, nos miraba desde fora, e era moi fácil ter a súa óptica porque non era arte e parte, simplemente tiña coñecementos ao respecto, pero nos veía desde fora. Entón, me interesa un montón a súa dedicación, porque dedicou toda a súa vida á súa obra magna, que é o Cancioneiro Popular Galego, e me parece brutal. Pero logo, eu que sei, a nivel de divulgación, sinceramente, hai xente super referente, por exemplo, hai unha rapaza que se chama Pamela Palenciano, non sei se a coñecedes, que divulga sobre violencia contra as mulleres. E mestura teatro e mestura todo o que ela é, todo o que ela é capaz de transmitir nas súas charlas e nas súas obras de teatro. E me interesa un montón, porque pon alma, corazón e vida nas cousas que fai. E logo, bueno, a nivel musical, se falamos a nivel musical, me interesa mil cousas. Aquí, do panorama galego, dos últimos tempos, se cadra o que máis me enche o ollo son as Camaño e Mexeiras, que me encanta como traballan. Pero, bueno, logo tamén miro pa xente de fora, me interesa, que sei, desde Björk, que leva aí 1000 anos facendo cousas random e interesantes. En realidade, pois eso, todas as mulleres que buscan unha fórmula para
divulgar o que fan e que se sale un pouco do que se considera panorama escénico actual e que non van coas tendencias, pero que sempre abren camiños. Esas son as que me interesan, non sei, Florence and the Machine, as miñas colegas bretonas, Elsa Corre en compañía, non sei, hai un montón de xente. Este ano as letras galegas se dedicaron ás cantareiras. Que te fixo sentir a ti como cantareira? Deixou un pouco alucinada, a verdad. Xa apartamos do contrasentido. Letras galegas adicadas ás que non sabían nin escribir, sabes? E ás que nunca escribiron. Parece paradóxico, pero en realidad son o cerne da nosa cultura. A mí pareceume un revulsivo brutal. Pareceu un antes e un despois na historia da cultura deste país. Claro, vou dicir que sou pandereteira, pero quero dicir, vos vistes algunha vez algún ano das letras galegas que se estendera esta celebración colectiva por todas partes, que todo o mundo tuvese algo que aportar, porque en todas as escolas, falo de escolas e centros de ensino, porque é onde principalmente se fan as celebracións das letras, pero en realidad logo estendémolo a todos os asociacións culturais, concellos e así. Un tema a celebrar no que todo o mundo se sentise interpelado. E un tema que levou a un montón de rapaces e rapazas a irlle preguntar ás súas aboas que lembraban, ou bisaboas, ou a xente maior que tiñan de referencia, que lembraban cantar, que lembraban tocar, ou que, non sei, que todo o mundo podía anclar en unha vivencia real, porque todo o mundo coñecía as pandereteiras, ou ten tocado, ou ten colegas pandereteiras, ou se animou a aprender algunha copla, eu que sei. A mí pareceume de verdad un antes e un despois, e por un lado me gustaría que a Real Academia reflexionase sobre isto e pensase en outras moitas cousas que non se escreven e que tamén son dignas de celebrar e de reivindicar. Está o tema das lendas e os contos, non o que contas, sino como contas. O sea, eu penso que igual se cadra un dos problemas da lingua, digo xa que estamos con este nivel tan baixo de falantes e tal, é prestarlle máis atención a oralidade, a espontaneidade, a esa composición, a esas regueifas, a ese cantar natural e non tanto ao que quedou escrito e que ten que ser canon cultural. O sea, facer canon cultural o feito de falar, ter destreza na fala, entender a túa fala, disfrutar a túa fala e improvisar ca túa fala, sexa eso, cantando ou sexa contando. Ter capacidade para contar e para narrar me interesa un montón. Entón, eu creo que deberían reflexionar eles, porque, desde logo, nós xa reflexionamos e este ano foi un antes e un despois, así que espero que tomen nota. Crees que a tradición oral e toda a tradición popular ten futuro nas novas xeneracións? Que é posible que se siga ou que é algo que se vai perder? Que melonazo, Home, eu creo que sí. Desde o momento que hai moita xente... Mira, cando eu era moza, tiña a vosa idade, eu decíavos, non é que fora eu a clases de pandeireta, que tampouco as sabía, sabes? Non había... Había quen conocía 4 cousas do seu sitio, quen conocía 4 cousas do seu sitio, outra persona do outro sitio, pero non había este coñecemento global do que é a nosa cultura. Quero dicir, tú non podías facer, ou a maior parte da xente non era quen de facer un mapa do país e decir que se canta na Costa da Morte, que se canta en Ourense, como se canta en Pontevedra, como cantan na Costa de Lugo. Non eras, eu non conocía casi naide do meu mundillo que fora capaz, e non tiñas donde ir a aprender eso. Pero afortunadamente en todos estes anos avanzouse un montón no autocoñecemento. Entón, mola moitísimo, eu podo che decir como bailan o maneo nunha zona que é totalmente allea a min, pero tuve a oportunidade de aprendelo. Eu creo que hai un exército de xente neste país a día de hoxe. A última vez que se fixou este estudio, hai unha publicación da Asociación de Gaiteiros Galegos que se chama Libro Branco do ensino da música tradicional. E estou che falando, igual hai 15 anos, xa eran máis de 10.000 persoas as que simultaneamente todos os anos aprenden en aulas de música tradicional a linguaxe da nosa cultura, non? A linguaxe do baile, a linguaxe do canto, os ritmos, non? E como poder comunicarte coa xente para facer a festa a través da nosa cultura. A día de hoxe son moitísimos máis. Donde van eses 10.000? Somos un exército de xente que coñecemos unha linguaxe e que renaturalizamos un pouco a tradición. Non é aquela peza que aprendimos ali. Non, é que tú sabes un montón de pezas, vas a unha foliada, montas un torreiro e tú bailas o teu xeito. Non bailas a jota de non sei quen ou non cantas a muiñeira de non sei cuánto con esas 5 estrofas que aprendiche.
Non, eres capaz de ir cambiando as coplas, cantar o teu xeito, facelo o teu xeito. Para min ese é o futuro, quero dicir. Temos un montón de cousas das que xa aprendimos. Naturalizamos o que temos aprendido e exercemos a nosa maneira, cada un. Pode ser improvisando versos, pode ser improvisando puntos ou pode ser de calquera das modalidades, das manifestacións culturais que temos. Entón, eu creo que hai un montón de papeletas para que isto siga. E sobre todo para que a xente o faga seu e disfrute con eso, sabes? Fora dos escenarios, fora das representacións para os outros. Porque cantamos para nós, bailamos para nós e facemos o que facemos para nós, para divertirnos nós, non para divertir os demais, para divertirnos nós. Pero igualmente crees que, por exemplo, que isto perdure maior pode ter unha relación con que se lle dé maior visibilidade a toda a tradición? O sea, como na pregunta anterior, que o ano pasado se dedicou, bueno, este ano, ás letras galegas, ás cantarías, que es que, por exemplo, que se dedicaran pode levar a que máis xente nova dixera, pois pareceme interesante e se añadira máis Sí, desde logo, o sea, non o penso, sei non, porque eu son profe aquí na Tradescola de Lugo e son profe en moitos outros sitios, no? Pero aquí na Tradescola de Lugo este ano temos 21 horas de clases de pandeireta, cada hora con seus 8 ou 10 alumnos. É unha locura a cantidad de xente que temos e somos unha das 8 ou 10 escolas que traballan música tradicional en Lugo. Vos botade contas para unha cidade do tamaño de Lugo que cantidad inxente de xente ven a cantar e a aprender da tradición musical con nós. Ben burros seremos se non aproveitamos eso. Punto número 1, porque somos moitísima xente os que estamos estudiando isto e os que escollemos esta maneira de pasar o tempo como medio para socializar. Porque tú non vas a clase para bailar no San Froilán vestido de jalleja ali nun escenario. Tú vas a clase para aprender a bailar e logo, cando vas aos festis de brao, cando vas ás foliadas, cando poder bailar cos colegas e poder ligar bailando. Concho, isto é importante. Para que vos credes que bailaban antes? Claro. Entón, desde o momento que lleves esa utilidade e que non o faz para divertir a outros, sino que o faz porque é a túa maneira de divertirte, é a túa maneira de coñecer xente que te interesa. Porque resulta que nas aulas de pandeireta encontras a xente que ten moita afinidade contigo en moitas máis cousas que en tocar a pandeireta. Non é casualidade, claro. Entón, bueno, pois eu creo que sí, que ten todo o futuro do mundo. Independientemente de que desde os escenarios ou desde as institucións isto se visibilice máis ou menos. Non podemos confundir unha cousa con outra. A cultura institucional está moi ben e está moi ben o soporte e a axuda económica das institucións para promocionar as cousas, pero a cultura é nosa. Somos nós os que facemos a cultura, as que facemos a cultura. Entón, non pode depender de que nos den cartos para facela ou non. Somos así, e é o que somos e é o que facemos. E nos escenarios igual, pode haber o que chamamos unha certa vanguarda de escenario e xente que ten moita pericia facendo o seu, facendo cousas interesantes que nos motive a nos a facer tamén cousas. Sí, e está super guai ter esos referentes. Pero, insisto, non é unha cultura de todos abaixo mirando a un que o fai moi ben. A nosa cultura nunca foi eso. Non é todos mirando a un que fai moi ben. A nosa cultura é todos facendo todo. Sempre hai alguén que destaca en algo, non? Pero a nosa cultura é participativa, é comunitaria, é de facer, non sei, de facer piña. E entón non vai de todos mirando a un e aplaudindo a un, ou a unha, dá igual. Non, é todos sabendo facer todo. Que aplaudes un pouco máis a quen destaca un pouco máis? Sí, pero todos coñecemos a linguaxe e todos nos podemos comunicar a través dela. Entón, esa é a miña visión. Por eso fago divulgación e non fago escenario, porque non me enche nin a mitad. Eu disfruto moito máis no meu traballo abaixo que arriba. Por último, tes algunha cantiga favorita? Se é así, a que se debe? A música, o Ai. significado, a letra? Teño moitas cantigas favoritas, obviamente, da nosa tradición musical. Pero eu disfruto moito traballando o ciclo do ano, que é como eu traballo, porque hai músicas relacionadas con cada época do ano. E, por exemplo, disfruto moito no tempo dos maios, salindo a cantar os maios. Disfruto moito no tempo de entroido, pois compoñendo coplas de entroido para meterme coa xente coa que estou esperando todo o ano para poder meterme, pois a ese momento. E, por exemplo, ahora veñen os reis, veñen os cantos de Nadal, e é casi un mes de cantigas e de salir a cantar e de xuntarte a cantar cos amigos polos bares ou polas casas pedindo chourizos como facían antes, que na miña aldea seguímoslo facendo todos os anos.
Pois disfruto moito deso, porque eso, xuntarte a cantar con amigos fora das aulas, incluso xente coa que comparto aulas, pero que nos xuntamos a cantar. Pois este día cantamos por aquí, polo barrio da Vilagrosa, cantamos o ano pasado, cantamos polo centro, fomos a cantar a Baralla, vamos a cantar a Santiago. Cada colega, pois, organiza unha quedada pois, na súa aldea, no seu pueblo, e vamos ali a cantar. Estuve cantando no Courel e volvo a cantar este ano. No Val de Lóuzara tamén cantamos. Bueno, pois a min os cantos de Reis me mueven la patata. Entón, hai unha cantiga que é o Nadal de Luintra, que nos leva acompañando un montón todos estes anos, que a cantaba unha señora increíble de Ourense e que a popularizou Berrogueto, na voz de Guadi Galego. E nos botámola todos os Nadales. Cantamos un cachiño pequeniño, si queredes, e dice así: cara a Belén camiña unha nena ocupada, fermosa encanto a ela, San Xosé a acompaña. E me flipa, e eu son atea, pero é unha cuestión cultural, o de cantar os reis e o de ir de casa en casa facendo a festa para os veciños, me parece brutal. Entonces, pues si hai que cantar a Jesucito, pues se canta. E ya está. Bueno, pois moitas grazas, Branca, por esta entrevista tan enriquecedora. Grazas a vos. A verdade é que é un gusto coñecer máis sobre unha tradición que ao final ven sendo nosa e que, pois, descubres moitas cousas, porque a mellor sabes algo, pero falar con xente que leva pois, traballando con isto moito máis tempo, sempre acabas aprendendo cousas que a mellor non pensabas aprender. E aquí ensinaron sobre a nosa tradición, e para mantela viva facemos esta canción. La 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 estaba aí por despedida, estaba aí por derradeira, acabou o chiculate, rompeu a chiculateira. La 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 Moitas gracias, Branca, por aceptar esta entrevista. E isto foi un espacio radiofónico escolar en un TIC con los poetas insomnes.